Os bosques de Montirón son un dos grandes tesouros da cidade de Lugo. Non moita xente os coñece e son un gran paraíso natural no medio da capital bimilenaria. Están entre Sanfiz, o Paseo do Rato e o propio barrio de Montirón. En realidade, os bosques de Montirón intégranse perfectamente ao gran conxunto de arboredas da contorna do río Rato, pero a proximidade a barrios tan populares como as Fontiñas ou o propio Montirón danlle un valor moi especial como gran pulmón urbano. Xustamente por esta zona entran a Lugo dous camiños históricos, a vía romana 19, dende Astorga, e a vía Cúnic, dende Pedrafita, As Nogais, Becerreá, Baralla, O Corgo. Ademais, neste lugar sentimos o gran privilexio de Lugo de ser a única capital da Península Ibérica que está dentro dunha reserva da biosfera UNESCO. Queres descubrir os bosques de Montirón? Coñeces algún outro tesouro de Lugo que queiras compartir co mundo? Déixanolo en comentarios e comparte para que este vídeo chegue moi lonxe.